Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Algunos competidores suben aquí. Soy Rey. Otra Rey. Buenas tardes a todos los disfrutes del canal y del campeonato. Un fuerte aplauso. Chicos,
Y aún así, un 2-1 que casi perdéis, ¿eh? No sé qué dice.
Vale,
Ahí lo tiene. Va de pierna. Va de pierna. Ahora ahora ahí, sigue. Ese. Eso es. Era mucho, era mucho. Ali, soluciona, quita. Aguanta. Tranquilo, tranquilo.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de cata benxamín mixto. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas de ouro e por facer tan ben as catas. Porque en el final, cuanto era el final y al final del otro equipo, el de adelante, el puñetazo lo ha hecho mal. Claro. Bueno, chicos, contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Shihan. Shihan Valeria. Shihan. Vale, chicos, moi ben, contádeme. Cal foi a cata que fixeches hoxe que máis vos gustou? Calcucunidan. De que cunidan. Carai, que ben. E bueno, estabades moi nerviosos antes de salir a competir? Sí. No. Non, algúns sí, outros non, un pouquiño. Bueno, chicos, pois a quen vamos a dedicar estas supermedallas? Porque bailamos A quen lle dedicamos? a mi padre y a mi madre. A mi padre que me apoya mucho y a mi madre. A mi familia y a mi escuela de karate. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima, chicos. Shima. Atraporos.
hasta próxima. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Noelia Seijas Otero, concellera de Deportes de Lalín. Moi bons días, Noelia. Bos días, que tal? Bueno, pois primeiramente dende a nosa federación gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Nada, pola miña parte
tendo con vos por ter contado con Lalín para desenvolver este campeonato galego de karate, e eu creo que está todo indo perfectamente, todo sobre rodas, e nada, que gracias a vos por contar con Lalín para vir aquí. O prazer é noso, Noelia. Bueno, pois para comezar un poquinho a entrevista, gustaríame saber pois que opinas sobre como foi o desenvolvemento do noso campeonato tanto na xornada de mañán como agora na xornada de tarde. Cales son as túas opinións? Nada, creo que xa me adiantei un pouquiño dicindoche antes, eu creo que está indo todo ben, tanto pola xornada de mañá e a da hora tamén. Na de hora é certo que como compiten nenos, sí que vexo que hai moita máis xente, porque claro, con cada neno sempre veñen os pais, a veces os avós, pero eu creo que a verdad que está indo todo de maravilla, sí. Pois moitísimas grazas, nos a verdad sentímonos super agradecidos de poder vir aquí ao voso concello, de poder amosar o nivel do karate galego que cada ano, bueno, estáse incrementando, bueno, tamén poder amosar un poquinho os nosos valores do deporte aquí no concello de Lalín. Sí, eu creo que, bueno, cada deporte inculca uns valores a todos os deportistas que o fan, e o karate é un deles que inculca, bueno, antes falaba co presidente Óscar e con Ruth tamén, que o karate, igual que outros deportes, inculca pois, o esforzo, o sacrificio, invertir moitas horas para chegar a ser o mellor no que estás intentando lograr. Sí. Sen dúbida, ao final, bueno, prácticamente en todos os deportes temos a resiliencia, a constancia, como valores fundamentais, o respeito hacia os compañeiros, que, bueno, iso aquí en Lalín sabedro moi ben, xa que, como todos sabemos, sodes un concello moi activo a nivel deportivo. Puidemos contar coa vosa presenza na Gala do Deporte, celebrada no pasado mes de decembro. Bueno, pues aproveitando un pouquiño isto, gustaríame preguntarche, ti como concellera de deportes, cales serían as disciplinas que destacarías no concello de Lalín? Pois o que acabas de decir, sí que é certo que Lalín é deporte e aquí temos casi 30 disciplinas deportivas. Creo que non podería escoller destacar unha entre as 30, porque creo que, bueno, entre as casi 30, porque creo que todas son esenciales. E sí que é certo que en algúns deportes hai máis deportistas que destacan máis no nivel, pero creo que eso, non me vou a decantar por ningunha, porque creo que todas fan un traballo fantástico, como falábamos antes, inculcando valores aos seus deportistas, tanto no deporte base como que non é base. Dende logo, por suposto que sí, ao final o deporte é vida, é un estilo de vida, é saúde, non? E, bueno, hai que valoralo todo co valor que ten, que é moi grande. Hai que valorar tanto os deportistas como agora, por exemplo, que estamos vendo aquí que hai moitos pais que veñen cos seus nenos, e valorar tamén o sacrificio que fan os pais ao traer e acompañar diario, levar a entrenar sempre aos seus fillos e fillas, e nada, como ti dis, o deporte é un estilo de vida, sí. Sen dúbida, ao final as familias, bueno, os nosos deportistas son super importantes, todo o contexto que rodea os competidores, porque sen eles non sería posible. Totalmente. Aínda hoxe, bueno, o feito de que este campeonato se estea desenvolvendo aquí en Lalín, Ruth Lorenzo é de aquí de Lalín, e decíanos que, claro, ao desenvolverse aquí, pois claro, que toda a súa familia a ver, claro, como non podía ser de outra maneira. E nada, eu creo que, como dixen antes, o día se está desenvolvendo ben, que creo que este punto, aparte da gran instalación que temos aquí, que é o Lalín Arena, Lalín pois está no centro de Galicia, entón creo que lle queda ben a todo o mundo que ten que vir hoxe competir aquí. Sí. Pois sí, na verdade que sí, estamos encantados con este pabellón, tamén coa ubicación, porque iso ao final queda moi céntrico en Galicia. Bueno, gustaríanos tamén saber se para vos a realización do noso campeonato se aquí para o concello. Pois eu creo que toda actividade sempre dinamiza, tanto sea na visibilidade de Lalín, non? Porque seguramente de toda esta xente que está aquí, igual hai xente que tivo vido aquí ao noso concello, pero hai outra que non. E igual, pois, o feito de vir hoxe aquí, pois, di outro día, vamos a ir a Lalín, comer, pois, aquí un cocido ou o que sea.
E creo que hoxe, falaba antes tamén, que o feito de hoxe desenvolverse aquí o campeonato sí que deixa unha pegada, pois, como decía, tanto social como económica, porque a xente que está aquí foi comer aos restaurantes, e ainda me decían antes pois que un foi comer un churrasco, outro foi... Entón, bueno, creo que sí que toda actividade nun pobo sempre axuda a súa dinamización, unhas nun xeito e outras noutro, pero sempre axuda a dinamización do concello, sí. Dende logo, e bueno, tamén antes, anteriormente, como ben comentaba co alcalde, todos nós, os competidores, as súas familias, disfrutamos moitísimo neste fin de semana aquí en Lalín, co Entroido, con todo o seu medio, e bueno, xa nos vamos, pero con ganas de voltar moi pronto. Pois nós, sempre que o necesitedes, aquí estaremos. E eso, sempre poñendo en valor pois a instalación que temos, a xeografía céntrica de Lalín, e tamén felicitarvos a Federación Galega de Karate, pois eso, por e todo, bueno, todo ben que está organizado este acto hoxe aquí, sí. O prazer é noso, Noelia, e bueno, xa para finalizar tamén na nosa federación gustaríamos agradecerche pois a teu espectacular traballo como concelleira de deportes aquí en Lalín. Bueno, moitas gracias, o agradecemento é mutuo. Pois moitas grazas pola túa entrevista e esperemos vernos na próxima. Seguramente que sí, moitas gracias a ti. Gracias.
El mismo arriba.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata alevín mixto. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a super noraboa as tres por facer este super equipo e facer tan ben as catas. Supoño que estades moi contentas todas, non? Sí. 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 Genial, chicas, pois dicídeme cal é o voso nome e de que club vides? Martina e veño do club Xijan. Eu me chamo Erika e veño do club Xijan. Eu chamome Carla e vimos do club Xijan.
Bueno, chicas, contádeme un pouquiño como vos atopabades antes de salir a competir. Estabades nerviosas? Sí. Sí, bueno, un pouco nerviosas. Sí. E que tal credes que vos saliron hoxe as catas? Igual que entrenando, mellor, peor? Mellor. Algo mellor. Algo mellor, sí. Algo mellor, xenial. E cal foi a cata que mellor vos saliu? Piranida. Piranxodan. Piranida. Xenial, chicas. Pois nada, xa para finalizar, a quen lle queredes dedicar esta medalla, este trofeo? A mamá. A miña familia e aos meus amigos. A miña familia, aos meus amigos e aos entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Hasta a próxima. Chao. Hasta logo. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atomámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de cata levin mixto. Moi boas tardes, chicos. Boas. Buenas tardes. Bueno, primeiro, darvos a enhorabuá por conseguir estas medallas, este super trofeo. Sí, pero yo también en algunos campeonatos gané más medallas. Pues muchas gracias. Bueno, chicos, pois contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? ¿Cómo que competimos? Karate Valga. Karate Valga también. Genial, chicos. Bueno, contádeme, como vos saliron as catas hoxe? Crees que vos saliron ben? Sí, porque la primera ganamos, pero la segunda perdimos. Bueno. Mais ou menos. E bueno, ti que crees que mellorarías destas catas para que vos saíran perfectas? As posicións. As posicións, genial. Pois para o próximo campeonato seguro que as facedes perfectas, verdad? Sí. Genial, pois isto é máis importante, aprender de todo, aprender un montón de cousas nos campeonatos, verdad? Sí. Genial, chicos, pois nada, a quen lle queredes dedicar esta medalla, este trofeo? Sí, a mi profesor Serafín de Karate Valga y de clase agraria, porque es de quien aprendí, y también a mi padre, porque siempre dice, venga, vamos a entrenar, y todo duro. A nadie. A nadie, pois pa ti solo, non? A medalla. Sí.
Genial. Pois nada, chicos, moitísimas grazas pola entrevista e ata a próxima. Hasta pola próxima. Chao. Moi boas tardes a todos e a todas. Atopámonos con noso equipo medallista na categoría alevín, tanto en kata como en kumite. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhorabuá aos 4 por conseguir estas super medallas, estes super trofeos. Así que nada, contádeme, cal é o vosso nome e de que club vides? Grazas. Eu chamome Vera e veño do club do Codó. Eu chamome Hugo e veño do club do Codó. Eu me chamo Tiago e veño do club do Codó. Hola, eu chamome Félix e veño do Codó. Genial, chicos. Pois bueno, contádeme un pouquiño, que credes que vos saíron mellor hoxe? As catas ou os combates? Eu creo que as catas. Eu tamén. O cata. As catas, genial. Bueno, como vos atopachedes competindo? Estabades nerviosos? Algo, sí. Non. Un pouco. Mais ou menos, un pouquiño. Bueno, que foi o que máis vos gustou de viros aquí a competir? Poder estar cos meus amigos, competir e gañar estes trofeos. Estar con meus amigos. Divertirse e competir. Divertirse estar cos meus mellores amigos desde que vin aquí. Genial, chicos. Pois nada, xa para finalizar, a quen lle vamos a dedicar estas medallas, estes trofeos? A miña tía, aos meus pais, ao meu irmán e aos miños primos e aos meus amigos e os que estiveran aquí para apoiarme. Mi avó, mi tía e mis primos. Toda a miña familia, os meus amigos, o meu club e os meus entrenadores, que son os meus pais. O meu irmán, o meu pai e a miña nai. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas a todos e a todas pola entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. O mismo digo. Chao. Hasta la próxima.
Moi boas tardes a todos a todas. Atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata levin mixto. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas e este trofeo. Grazas. Grazas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámome Gaia e o meu club é Mizukami Rivadavia. Chámome Ari e o meu club é o Mizukami Rivadavia. Bueno, chicas, como vos atopaches hoxe facendo as catas? Estabades nerviosas? Sí, un pouco. Un pouquiño nerviosas, e bueno, credes que vos saliron ben? Sí, sí. Home, por suposto, para conseguir estas medallas tiveron que salir genial, verdad? Sí. Bueno, chicas, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Que nos lo pasamos ben. Competir. Competir, pasalo ben, por suposto. Bueno, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla, este trofeo? A miña familia, os meus profes e os meus compañeiros. A miña familia, os meus profes e os meus compañeiros. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de infantil mixto. Moi boas tardes, chicas. Hola. Hola. Bueno, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu soy Paula Rojo e veño do Xiján. Eu son Antía e veño do Xiján. Bueno, primeiro, chicas, darvos a noraboa por facer tamén as catas e conseguir estas medallas. Gracias. Moitas gracias. Bueno, chicas, como vos atopaches facendo as catas de hoxe? Credes que vos saíron ben? Sí. Sí, que nos saíron bastante ben. Que credes, que vos sae mellor aquí competindo ou nos entrenamentos en casa? Aquí competindo. Sí, aquí competindo. Competindo, carai, coa presión notase un poquinho a diferencia, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou de viros aquí a competir? Foi gañar o bronce. Facer os catas coas miñas compañeras e gañar o bronce. Genial, chicas. Pois bueno, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu os meus entrenadores e a miña familia. Eu os meus entrenadores, a miña familia e os meus amigos. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Chao. Moi boas tardes a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicas. Hola. Moi boas. Moi boas tardes. Bueno, chicas, o primeiro, darvos a noraboa por conseguir estas super medallas de prata. Supoño que estaredes moi contentas. Sí. Grazas, sí. Moi bien estamos. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamome Isabela Gastón Pombo e veño de Karate Carballo. Eu chamo Maldara Fernández Sánchez e veño do Club Karate do Carballo. Eu son Daniela García García e veño do Club Karate Carballo. Bueno, chicas, contádeme,
Como vos atopaches facendo hoxe as catas en equipo? Credes que é máis complicado que facelas sola ou preferís facelas en equipo? Eu prefiro facer en equipo. Eu prefiro facer en equipo, pero son máis complicadas. O mismo digo. Claro, ao final co equipo sempre estamos máis acompañadas no tatami, verdad? Pero claro, despois para sincronizarse... Sí, é un pouco difícil, pero non moito. Por suposto. Bueno, chicas, de todas as catas que fixeches hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saliu? Yongdang, Heian Yongdang. Heian Yongdang. Eu Godang. Sí, señor. Bueno, chicas, pois nada, xa para finalizar, a quen lle queréis dedicar a medalla de hoxe, este trofeo? A meu entrenador e aos meus pais. Eu a todos os meus entrenadores, aos organizadores deste campeonato e a toda a miña familia. Eu, o meu club, a miña familia e os meus amigos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Chao, ata a próxima. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas de ouro, este trofeo. Grazas. Moitísimas grazas. Grazas. Bueno, chicos, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Ariadna Álvarez Guadarrama do Club Gym Sport. Chámame Dominic Dandres Sousa e son do Gym Sport. Axel Gil Losada e veño do Club Gym Sport. Bueno, chicos, como credes que vos saíron as catas no día de hoxe? Credes que vos saíron ben? Regular. Maravillosos, excelentes. Ben. Home, por suposto, para conseguir esta super medalla de ouro tiveron vos que salir super ben. Que mellorarías para que vos saíra perfecta a cata? A coordinación un pouquiño, quizás, ¿no? No, eso no. Eso estaba bien. A mí la otra parte, lo que no me gustó. A outra parte, vale, genial. E bueno, chicos, estabades nerviosos antes de salir? Sí. Un pouco, o normal. Un pouco. Un pouquiño, por suposto, é un pouquiño normal, non? Pero bueno, o importante foi que non vos afectou nada, porque fixéchelo super ben. Bueno, chicos, pois xa para rematar, a quen lle queredes dedicar esta medalla? O meu equipo, a mis amigos e amigas, a mi prima Lara, a mi familia, a ti, a papi, que es mi entrenador, a mi club, a mamá, que está haciendo el máster, que está terminando, y a Leo, que está en Canido ahora mismo. A miña familia, aos meus curmáns, ao meu colexio, a todo o Gym Sport, ao karate, a xente que me apoia, a Vera, a María, a Ari, a Axel, a ti, a
a Faruk, a Carlos, a Xacobe e moita xente máis, pero non dá tempo de dicila. Aos meus mejores amigos, aos meus pais, aos meus tíos e aos meus avós e aos meus bisavós. Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Ata a próxima. Grazas a ti, ata a próxima. Chao.
Salimos de acá también. Sí. Seguimos de acá. Está ahí, lo codo. Vamos. Venga. Dale más fuerte, Fabio. Es que ya me duele. Sí, claro. Sales tú primero de esta vez, ¿no? Y ahora estás.
A continuación pasamos a la entrega de medallas de poder y entrega para los proyectos de la Fundación de la Tercer curso para Ama González. Segundo puesto para Teo Senior Federico. En el contrario, Hyundai A.
Equipo cadete junior femenino. Cadete junior F. Sigma Twins. Carvalho Sigma Paramos. Por favor, opone. Ahí, ahora. Vamos, salto de velocidad. Equipos cadete mixto. Sigma María. Proyecto Pereira. Sigma Karate. Por favor, la
Llevas esta segunda ronda, si no me equivoco.